Vitoria y tocó una victoria importantísima ante o Logroñés, equipo descendido da categoría de ouro e que tenta retornar á primeira división do fútbol español. O equipo ourensanista marcou cedo. Corría o minuto 1 da primeira parte cando Estefan remata impecablemente deste xeito ao fondo da malla da portería de Aizcorreta. O exxogador do Lleida tesourou un bo cabezazo que serviu para sumar os 3 puntos no desplazamento a un campo moi difícil. Sin embargo, os de Luis Rodríguez Vaz tamén levaron a iniciativa en esta xogada importante e ao final Fran Caínzos o que proba fortuna ante Aizcorreta. Tras tanto, o Logroñés iba a dispoñer das mellores ocasións tamén no contragol. Esta combinación entre Manel e Duna resolve a ben o portero portugués Bizarro. O equipo do Logroñés dispuxo doutra ocasión importantísima, esta falta do rumano Duna, que vai ao longueiro da portería do meta ourensanista Bizarro. Corría o minuto 6 da primeira parte, ocasión de ouro para o equipo do Logroñés, que seguía tentando, esta vez de novo vai a ser por medio de Manel o que probe fortuna, aínda que ao final resolve o equipo ourensanista. De novo o dianteiro Manel, neste remate de cabeza puxo a ocasión para o Logroñés, pero Bizarro amosouse de novo inexpugnable, atallando, mandando a córner ese lanzamento de cabeza. As xogadas a balón parado foron unha das principais armas do equipo do Logroñés, aínda que Ourense soubo defenderse ben, evitou que o gol chegase á súa portería. Xa na segunda metade cambiou un pouco o panorama, o equipo de Luis Rodríguez Vaz pois tentou no tamén, como neste caso Víctor, que non ten fortuna ante Aizcorreta. Aquí vamos a ver outra ocasión importante do equipo do Logroñés nesta falta que saca Pedro, e Jubera remata fora por pouco ante o enfado de Bizarro coa súa defensa. E aquí a xogada máis importante con este remate de Gil e Adolfo que saca debaixo dos paus. Foi a xogada máis importante do equipo do Logroñés que dispuxo aí dunha ocasión para poder empatar. Sin embargo, desde ese momento, o Ourense foi o ataque e Adolfo con protagonismo. Teñen este primeiro disparo que sae fora, o xogador ourensanista, ou esta xogada na que se vai dos defensas e con moita vontade chega ata a área, pero o seu disparo sale frouxo e detén a Aizcorreta, aínda que un defensa pois ten que mandar o balón fora. Mos Madolfo seguiu insistindo e unha vez máis o seu lanzamento vaise fora por pouco. Sin embargo, e iso o máis importante, ao final 0-1 en Logroño, nun partido no que Ourense suma 3 puntos de ouro e camiña con bo pé nesta segunda división en medio dos abucheos da afición. No resumo, 2-3, debut esperanzador de Mornar nunha eliminatoria na que Ourense